As obras da residencia de maiores e centro de día de Carballedo comezarán este ano. O Consello da Xunta aprobou xoves un convenio de colaboración co Concello. Achegarán 700.000 euros para este fin dende a Administración Autonómica e outros 92.000 corresponderánlle ao Concello de Carballedo. Trátase dunha bella demanda dos veciños que se vai materializar despois de moitos anos de negociacións. O alcalde, Julio Yebra, valoraba hoxe esta nova. Teño que, en primeiro lugar, manifestar a miña ledicia, porque efectivamente é unha obra moi importante que todo o pobo de Carballedo estaba demandando e que, ademais, nós pensábamos que era unha cousa xusta, porque, como teño dito, en moitas ocasións, os nosos veciños estaban marchando para outros lugares, os que necesitaban acudir a este tipo de servicio e Carballedo non podía permitir estas cousas. Si ben é certo, como sabedes, que todas as residencias que hai, a gran maioría das que hai en Galicia, ao menos as últimas, son todas de tipo privado, tuven que facer un esforzo enorme de persuasión, co presidente da Xunta, teño que dicir que isto botoume unha mão importante a todo o pobo de Carballedo, ele impulsou, porque, é unha decisión que a Xunta é reacia a tomar, porque as residencias, a gran maioría delas son privadas, como sabedes. A de Chantadas, que hai na Peroxa, todas cantas coñecemos nestes medios, son de tipo privado. Tuve que insistirle ao presidente efectivamente, xa fixera nun momento dado esa promesa e como todos sabedes que é un home de palabra, cumpriuna. Esta foi unha vía que non se descartou nalgún momento tamén neste municipio, tal e como lembrou o rexedor, que sinalou que tampouco o sector privado amosou un especial interese claro neste proxecto. Finalmente, a residencia pública será unha obra que contratará directamente o Concello de Carballedo. Isto que significa que vai axilizar moitísimo os trámites, porque xa está o secretario do Concello confeccionando os pregos de condicións para axudicar esta obra, que vamos a empezar moi rapidamente. Nos calculamos que en torno aos 2 meses que nos levarán máis ou menos o proceso de contratación. E xa este ano temos que ter executado unha parte moi importante da obra, que a anualidade que lle corresponde ao ano 2016, e seguiremos xa sin interrupción de ningún tipo até agotar todo o proxecto. Calculamos, se todas as cousas salen segundo o previsto, porque no mes de abril ou de maio do ano 2017 este lista para entrar en funcionamento. Están proxectadas 24 prazas residenciais e outras 20 para centro de día, un servizo que o mandatario popular considera adaptado á realidade actual e ao volume de poboación. Trátase dunha residencia pública con prazas públicas destinadas aos maiores. Este tipo de residencia xa non é só que a xente de Carballedo pode estar aquí, pode estar de Carballedo e do outro lado, non só de Carballedo, non se limita exclusivamente a Carballedo, pero tamén é capaz de poñer en marcha unha serie de postos de traballo que tamén é importante, que lle dá axuda a disminuir o desemprego e é unha maneira de potenciar o medio rural que moita falta lle fai, como ben sabedes, intentar potenciarlo, unha maneira de fixar poboación no medio, en fin, ten todos os parabéns que un se pode imaginar para estas cousas. E isto, ao mesmo tempo, en paralelo, funcionando co sistema que temos en Carballedo de axuda a domicilio, tanto na dependencia como no SA básico. Non esquezamos que en Carballedo están traballando 14 persoas todos os días na axuda a domicilio, e isto tamén é unha cousa importante, non? Desta maneira eu creo que vamos a cubrir todo tipo de necesidades usando estas 3 fórmulas: axuda no fogar, tamén dependencia, o que prefiren no seu domicilio, o centro de día, que é moi importante. Como seguramente saben, unha parte fora do uso do recinto escolar e a súa parcela serán aproveitadas para este complexo xeriátrico.
un grupo escolar que no seu momento tiña pois 600, incluso máis rapaces, ahora mesmo desgraciadamente pois quedouse moito menos, menos de 70, entón o grupo, a agrupación escolar, pois parte dela, unha parte importante, pois está fora de uso, non xa no seu momento tuvemos que desafectar unha parte importante dese edificio porque estaba fora de uso. Iso levou moitísimo tempo porque ten unha burocracia pois, complexa e que fazer moitas cousas para poder pasarlo da Xunta ao Concello, desafectalo, en fin, todo este é un proceso que foi moi longo no seu momento. Yebra Pimentel sinalou que isto supón un aforro importante para as arcas públicas, non só pola parcela, senón pola instalación dos servizos como pode ser electricidade, auga e saneamento cos que xa conta este emprazamento. Por outra banda, a administración local achega eses 92.000 euros que, segundo Yebra Pimentel, son posibles pola axeitada xestión económica dos fondos municipais. Aporta 92 porque pode. A veces o ter unha política económica axeitada, non despilfarrando en moitas cousas, investindo no que é necesario, non no superfluo, controlando pois os gastos precisamente onde se poden controlar, onde son menos necesarios, pois permite ao Concello de Carballedo facer este tipo de políticas, poder aportar 90.000 euros sin ningún tipo de problemas, porque senón